antes este país tuvera un goberno que apostara por dotar de servizos a aldeas pequenas, a concellos pequenos, porque sempre os investimentos se facían con cálculos electorais. E todos e todas sabemos que facer unha inversión millonaria no concello como da Bola, no de Pantón, no de Cerdedo, onde hai poucos habitantes, reporta moitos menos beneficios que facer investimentos, centros de día, galescolas, en vilas grandes e cidades. Polo tanto, o Bloque Nacionalista Galego aposta pola igualdade daqueles que hasta ahora non tiveron un trato igualitario por parte do goberno, das mulleres e das persoas do medio rural. Para nós o medio rural é estratégico o foi no pasado, cando moitos de vós nos reclamábades na oposición nas causas perdidas que désemos caña e sempre respondimos dando caña, defendendo sempre os sectores do medio rural. Temos claro que o relevo xeneracional é o futuro do medio rural. Por eso modificamos as políticas, atendimos todas as iniciativas que surden dos mozos e conseguimos a incorporación de 4.600 mozos e mozas á actividade agraria. Nos queremos que os recursos do rural, os 150 millóns de euros que representan os grupos líder, vaya xente que traballe e que se deixa a vida no medio rural, que xa está ben da economía especulativa, que os recursos teñen que ir á economía productiva. Levamos a voz do noso país ao Estado, levamos a voz do noso país á Unión Europea e nos estudios da Unión Europea recollen hoxe que Galicia en proporción ao seu territorio total é o que máis aptitude láctea ten en toda Europa. Pois nós temos que reivindicar ese carácter estratégico do noso sector leiteiro. Actuamos tamén na valorización da agricultura ecolóxica, en un plan de desenvolvemento rural que pon o aceno en levar os recursos á xente do rural, en regular o gando equino no monte, en impulsar os novos concellos reguladores, en facer unha xestión mismo de circunstancias de crisis como foi a da lengua azul, que permitiu que Galiza sexa o territorio de toda a Unión Europea que menos tempo conviviu con ese problema. Eu pido o vosso apoio a unha forza política que non ten hipotecas e que demostra día a día o seu compromiso con este pobo e co medio rural de Galiza. Esa persoa, amigos e amigas, queremos que teña máis responsabilidade a partir do 1 de marzo e que poda dirixir unha equipa que lle dé o carácter estratégico que o medio rural ten en este país. Ánimo e a ganar o 1 de marzo. Deixo vos con Anxo Quintana, candidato a presidente da Xunta do Bloque Nacionalista Galego. Hai agora 30 anos, cando eu aínda era un rapaz, tiven a oportunidade por primeira vez, en nome do nacionalismo, de dirixirme a un grupo de labregos e de labregas. E 30 anos despois, volvo-me dirixir a xentes do medio rural, co mesmo compromiso co país, cas mesmas ideas e ca mesma ilusión de quen se sinte parte do medio rural e sinto o medio rural como parte fundamental da alma desta gran nación que é Galiza. E que por eso hoxe se pode dirixir a todos e todas vós dicíndovos ca man aberta e o corazón cheo que Galiza e o medio rural teñen futuro. Claro que o teñen. E puxemos en marcha o Banco de Terras. Algúns decían, ven o comunismo, van a quitarlle as terras á xente. Algúns quitaron a terra durante estes anos e medio. A ningún. Claro que non. Porque o Banco de Terras era exactamente para o contrario. Era para que aqueles que teñen unha terra e non a traballan poda sacar unha renta por ela, sacarlle algún beneficio, pero ao mesmo tempo non perder a propiedade. Pero como calar? Como calar? Calar neste país é un delito. Dixemos, vamos a producir enerxía eléctrica co vento. E houve algún que me dixo, ahora vai a resultar que os cooperativistas agrarios
van tamén dedicarse á explotación enerxética. E eu dígolles, e logo non será millor que os cooperativistas agrarios se dediquen a explotar racionalmente o noso vento e quede aquí a riqueza que produce, en vez de que a leven as 4 empresas de sempre que levan os beneficios para fora e non deixan nada aquí. Non é xusto que a todos vos, a todas vos, se vos aplique a lei de obrigado cumplimento e a banca o único que se lle dé sexan recomendacións e boas palabras. Non é xusto. Por eso vamos pôr en marcha un instituto de crédito oficial, unha banca pública, para que dende a banca pública podamos cubrir o traballo que a banca tradicional non está facendo. Unha banca pública que teña como obxectivo algo tan sencillo como pôr o interés do país antes que o interés o que vendan os créditos, que é o que realmente fai falta. E amigas e amigos, teñen o BNG disposto a ser a forza política representativa non só dos nacionalistas, sino dos galeguistas, dos progresistas e de todos os que aman a Galiza. E por eso pidolle a todos e a todas o apoio, independentemente de por quen votaran noutras ocasións, porque este é o momento de Galiza. Fago, ademais, co convencemento de que pedíndolle o apoio para o BNG, estoulle pedindo apoio para o país, para o futuro do país, porque ao final todos e todas vostedes saben, igual que eu, que se o próximo día 1 de marzo gaña o BNG, quen realmente gaña é Galiza. Ánimo e adiante. Moitas gracias.